Sanidade habilitará un teléfono para notificar os positivos que se descubran ao facer os test de antíxenos nas farmacias. Hoxe houbo pleno no Carballiño, onde se aprobou o concurso de ideas para o aproveitamento do parque municipal e a mellora do saneamento das rúas San Benito e Solana. Hoxe tivo lugar en Boborás a asinatura das notificacións para as execucións subsidiarias da limpeza das parcelas situadas nas franxas secundarias. O xurado do Instituto de Estudos Carballiñeses concedeu o 5º premio Ágora do Orcellón a doutora María Luisa Crespo Leiro. Que tal, como están? Moi boa noite. Hoxe volvemos a comezar falando da evolución da pandemia do coronavirus na nosa contorna. A comarca do Carballiño volve hoxe a baixar os casos activos e tamén o fai, neste caso, a comarca do Ribeiro. Segundo a última actualización do Sergas sobre os casos activos por COVID na nosa contorna, a comarca do Carballiño suma hoxe 193 contagiados. Son 3 menos ca onte. O Carballiño hoxe baixa o número de casos activos ata os 128, con 3 menos. Boborás é o seguinte concello que rexistra máis casos na comarca e hoxe aumenta nun caso máis ata os 24. Tamén no concello de Beariz volvemos a registrar unha suba cun máis ata os 11. Maside mantén 13 casos activos e o concello de Cea reduce un caso e queda con 5 contagiados. Piñor mantén tamén 5 casos e o Irixo 4. O concello de San Amaro restou hoxe un caso e queda con 2. Punsín segue cun único caso positivo. Na comarca do Ribeiro, hoxe baixamos casos totais. Temos 78, son 6 menos ca onte. O concello de Avión segue a cabeza da comarca, aínda que hoxe baixa os contagiados con 2 menos ata os 35. O concello de Ribadavia continúa na senda de baixada e hoxe resta un caso para quedar con 20. Tamén hai baixada no concello de Leiro, que levaba xa varios días con 8 casos. Hoxe queda con 6. Cenlle ten 6 casos tamén, Carballeda de Avia 5, Arnoia 3, Cortegada 2 e Melón 1 positivo. Continúa o concello de Beade como único entre estas dúas comarcas sen casos de COVID. Despois da reunión de onte do Comité Clínico, finalmente non hai ningún cambio no estado dos concellos da nosa contorna. O Carballiño e Avión continúan no nivel alto de restricións sanitarias, ao igual que os concellos de Beariz, Boborás e Ribadavia no nivel medio. Mentres a provincia de Ourense rexistrou hoxe a súa 5ª xornada consecutiva de baixada de casos activos de COVID, a comunidade galega, despois do descenso de onte, hoxe volve a rexistrar unha suba de casos activos e o fai en máis de 1.300. Por unha banda, baixan os pacientes ingresados en planta, pero preocupan o aumento de pacientes graves de COVID. A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informou na última actualización do número de casos activos de coronavirus en Galicia, que ascenden hoxe a 18.061, cun aumento de 1.307 casos activos. Do total de pacientes positivos, hai 8 máis nas unidades de cuidados intensivos, ata un total de 30, e 31 menos nas unidades de hospitalización en planta, ata os 236. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorra rexistra a súa 5ª xornada de baixada de casos. Temos hoxe 34 casos menos ca onte, o que fai un total de 2.223. Os hospitais hoxe presentan menos número de ingresados pacientes de COVID. Contamos con 5 persoas menos hospitalizadas en planta entre os 3 hospitais da provincia, ata os 43, e mantemos 3 persoas graves en unidades de cuidados intensivos. O conselleiro de Sanidade anunciou hoxe que se vai habilitar un teléfono para que as farmacias comuniquen os resultados positivos en coronavirus dos test de antíxenos que realicen.
Ben, para resolver este problema dos autotest que un pode mercar na farmacia e facer no seu domicilio, levamos xa preto dunha semana traballando cos colexios oficiales de farmacéuticos de Galicia e onte mesmo asinábamos un acordo con todos eles para desenvolver un sistema que, por unha banda, permita que as oficinas de farmacia acrediten a validez da proba realizada sobre o test adquirido nesa mesma oficina de farmacia. O farmacéutico comprobará a identidade do cidadano, verificará que toma correctamente a mostra e a procesará introducindo os resultados no rexistro informático que a Consellería de Sanidade ten ahora mismo, por exemplo, a disposición dos laboratorios de microbioloxía do ámbito privado. En consecuencia, no caso de detectarse un caso positivo, o Sistema Público de Saúde incorporará rapidamente esa información e ese cidadán entrará nos protocolos axeitados. O conselleiro advertiu, ademais, que nas UCIs galegas hai pacientes de entre 29 e 40 anos e pide especial precaución aos máis novos, onde ademais estánse concentrando a maioría dos contaxios de COVID. Ademais, asegura que nos cribados non acoden nin a mitade dos convocados e reitera a colaboración cidadá. E outras probas que se están a facer, pero non nas farmacias, senón nos lugares de vacinación, son os chamados Vacicrib. Na espera de seguridade posvacinal, aproveitase para realizar a mostrase e agardar o resultado do test de antíxenos, sen afectar así o circuito de vacinas. Das 680 PCRs que se realizaron na xornada de mañá de onte en Espourense, 7 resultaron positivas. En oído da política local, hoxe tivo lugar o pleno ordinario correspondente ao mes de xullo no Concello do Carballiño. En el aprobouse o concurso de ideas para o aproveitamento do Parque Municipal, así como a mellora do saneamento das rúas San Benito e Solana. O Pleno do Carballiño debateu en primeiro lugar a recuperación do Plan de Ordenación e Mellora do Parque Municipal do Carballiño. A documentación foi aprobada hai uns anos, aínda que se foi dilatando a convocatoria para acometer as obras. O Concello traballa coa premisa de convocar un concurso de proxectos para seleccionar os máis adecuados para levar a cabo a ordenación e mellora integral do Parque Municipal. A oposición non entendeu esta urxencia do proxecto aprobado no 2017 para o concurso de ideas do Parque. O punto foi aprobado cos votos a favor do Partido Popular e Partido Socialista e a abstención de Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego. O máis lóxico e o máis normal, se pretenden que todos apoyemos o proxecto porque todos estamos de acordo en que hai que facer algo co Parque Municipal, hombre, sexan serios, hombre, traigan isto adaptado e así todos poderemos votar a favor, porque senón, decía vostede, votamos o inicio do procedimento. Non, isto non inicia nada, porque hai que modificalo. Entón non votamos o inicio do procedimento, votamos, mire, hai que modificar isto. Home, eso xa sabíamos que había que modificalo, e ustedes tamén. Non entendo a urxencia, salvo que a urxencia fose un titular de prensa que sacaron dicindo que o Goberno do Carballiño vai impulsar o Parque Municipal, unha vez máis. Iso si é urxente e non é urxente que hoxe saquemos adiante unha chapuza administrativa. Vou a ser máis generoso. Un error administrativo, un error que leva 4 anos. Pero por que o vas a sacar adiante? Ou por que o ides a sacar adiante? Porque por algo que a min se me escapa, o PP quere que isto salga para adiante xa. En eses acordos que tendes aí, en esas reunións tan amistosas, onde estades aí os dous, o portavoz do PP e o portavoz do PSOE, que estades aí cambalacheando pois os planes de inversión e esas cosas, pois seguramente isto forma parte dun acordo. Dices, bueno, pois se forma parte, decídenlo e enterámonos todos os carballiñeses, porque o que non foi urxente de 2016 hoxe ten que aprobarse e non podemos esperar un mes para recuperarlo. Nós non vamos a participar en isto, nós vamos a absteñernos. O prego é o que se aprobou no 2017. As modificacións que se poden facer agora con este acordo son mínimas de adaptación á lei. Non vexo o problema para non apoialo. máis alá de pensar en cousas raras. O outro día víamos o portavoz de Espacio Común, o outro portavoz, falando do tema da agua de 50 millóns. Hoxe, que hai razóns ocultas para arreglar o parque. Razóns ocultas para arreglar o parque, cales? É deixar sospeitas
o bum bum e sin ninguna base. Nada máis nesto, nós vamos votar a favor, xa digo, por responsabilidade. Clara de inversión que vai a permitir, pois, nesta legislatura deixar outra vez o parque etnográfico e a área etnográfica nun lugar, bueno, que sexa unha referencia, como eu creo que a inversión do Muiño das Rousas é un claro exemplo, e quero recordar que vimos de 10 anos de abandono do que son as instalacións do camping. O Muiño, o Museo do Anxo prácticamente houve que refacer inteiro, a fábrica de papel houve que meter diñeiro para retomar, houve vandalismo dentro nesas instalacións durante anos, e, bueno, eu creo que se está na línea correcta, pero as posibilidades e os ritmos son os que son, non se dá chegado a todo. Entón, bueno, nós entendemos que é importante aprobar o inicio de sacar este concurso adiante e entendemos que será un proceso aberto no que a participación do conxunto da corporación e o conxunto da cidadanía pois sempre vai estar aí aberto e con posibilidades de levar adiante. O Concello aprobou o cambio de xestión do Servizo de Augas de Madarnás que volve a ser do Concello. Foi aprobado polos 4 grupos por unanimidade. Tamén foi o pleno o convenio para conectar unha fosa séptica de San Benito e Rúa Solana co colector xeral do Barón, cun convenio onde a Confederación Hidrográfica aporta un 80% do orzamento e o Concello o 20% restante. Tamén foi aprobado por unanimidade. Espazo Común presentaba 2 mocións, unha para promover a construción dun novo pabellón deportivo municipal e outra para elaborar un plan de prevención de conductas adictivas. Espazo Común ve imprescindible crear unha nova infraestructura para o deporte como alternativa ao ocio nocturno, tendo en conta que as actuais instalacións están en modo precario. E eu creo que esta é unha magnífica resposta para esa xente xove que ademais o está demandando. Sabemos de certo que no Carballiño hai moita carencia de infraestructuras, tanto ao aire libre como en interiores, demándase o pabillón que non está aberto as fins de semana, que no verán pois non hai a disponibilidade que tería que ter, ademais, cando se solicita moitas veces para xogar pois unha pachanga os rapaces pois non teñen porque está moi demandado, sin ter en conta, ademais, o estado no que están as instalacións. Sabemos que é un pabillón que ten os anos que ten, pero a falta de mantemento é importante. Fai pouco coincidiume de ir a realizar ali un cribado no que asistiron moitas persoas do Carballiño e o comentario xeral dos meus compañeiros era bueno, a deficiencia dos vestuarios e como estaba comparado con outras vilas e comparado con outros lugares que tiñan visitado para facer este tipo de cribados, e esa imaxe, pois, aparte de o pouco servicio que se dá, pois é un pouco o que nos leva a presentar esta moción, non? Entón, o tema das instalacións deportivas, por favor, é algo preferente, é algo prioritario, pero debe ser para todos menos para vostedes, porque non temos un orzamento, ningún plan, ningún nada, porque o único que temos é un titular de prensa que, bueno, parecíanos que ultimado o anteproxecto de acondicionamento do pabillón do Colexio da Uceira para complementar as instalacións deportivas municipais. Que bonito, 12 de febreiro de 2020. Orzamento, 352.000 euros, plazo de execución, 4 meses. Hoxe, 28 de xullo de 2021. Eu non sei onde van os 4 meses. Non sabemos absolutamente nada. Teñen vostedes algo que decir con respecto ao que van facer co deporte, cas instalacións deportivas, e despois falaremos na seguinte moción dos problemas reales do Carballiño e do que necesitamos. Pódenme vostedes decir que facemos cos rapaces que teñen máis de 12 anos, a donde os mandamos? Moitas veces nos referimos ao tema do baloncesto en Maside. Eu recordo cando se iniciou por parte de xente do Carballiño e de Maside, se tomou esa iniciativa de facer un equipo de baloncesto, decidiuse con moi bo criterio desde o meu punto de vista facelo en Maside. Por qué? Porque o pabellón de Maside non se estaba utilizando nese momento, non? Creemos que é fundamental que
que os concellos da comarca e Carballiño como cabeceira da comarca debería tomar a iniciativa que se chegue a convenios para permitir a utilización deses pabellóns deportivos que poidan toparse infrautilizados. Hai que pensar que no entorno do Carballiño a 10 minutos en coche podemos ter o de Cea, o de Boborás, o de Irixo, o de Maside, probablemente me deixo algún máis no tinteiro. Por que non se leva a cabo algo deso? O sea, existen pabellóns que se poderían empezar a utilizar en moi pouco tempo se de verdade existe a vontade por parte do Concello de Carballiño e por parte dos outros concellos se o teñen a ben facelo porque non sei cal é o estado de utilización de cada un diles. O Grupo Municipal do Partido Socialista votou en contra por apostar polo campo da Uceira nun proxecto de mellora redactado polo arquitecto municipal. Bueno, nós apostamos, o proxecto foi feito polo arquitecto municipal, leva unha accesibilidade directa dentro que é a pista o campo artificial da Uceira, co cal leva baños e leva gradas, co cal, bueno, pois eu creo que por 350.000 euros estamos apostando pola sustentabilidade, no sentido de que estamos aproveitando e millorando unha estrutura xa existente que non vai ocupar novo espacio e creemos que é unha boa saída para iniciar o cal, non quer dicir que en ningún momento renunciamos a solicitar a construción de un novo pabellón e de novas infraestructuras, evidentemente. Outra cousa é que as fagan. Por último, debateuse a outra moción de espazo común, a posta en funcionamento do Plan de Conductas Aditivas, que foi presentado pola Mancomunidade e o Concello de Carballiñés. A ordenanza da FEN, da Federación Española de Municipios e Provincias, que regula unha ordenanza municipal de consumo de alcohol. Ben delimitado, ben explicitado, distingue entre bebidas espirituosas, que son as de máis de 20 grados, entre o resto, distingue, e hai unha cousa que eu lle pediría ao Concello de Carballiño, non? Imagínate que pensaríamos os cidadanos de Carballiño se víramos que o Instituto de Señorín, o Instituto de Chamos Olamas, fai unha ruta proporcionando a aguardiente blanca do Carballiño. Diríamos, ostras, pero isto de que vai, non? Pois imagínate a cara que poñeran os rapaces cando ven que unha institución dice promocionamos a ruta de consumo de alcohol de non sei onde. Non quero personalizalo en ese caso porque sería injusto, porque tan é un como outro. Que deberíamos facer? Hai moitos concellos que o fan, alcalde, que o concello, como a televisión pública, como outras institucións, non promocione o consumo de bebidas alcohólicas. Non digo que estemos contra eles, non? Pero que non o promocione. E que nas vallas publicitarias, que nos escenarios de titularidade pública e que na propia corporación, sendo tremendamente respetuosos cos negocios que o fan, non demos un exemplo negativo de consumo de bebidas alcohólicas. Penso que lle temos que ofrecer a nosa mocidade un ocio alternativo saudable, que vostedes teñen que medir moito aquelo que promocionan, que hai moitas fórmulas para axudarlle a hostelería, pero a toda a hostelería, non só a parte dela. Estamos nun momento moi complicado, e promocionar unha ruta de alcohol non se arranxa nada. Non van a salir da crise económica na que estamos. Despois, hai un dato que me parece moi preocupante neste informe que di que as cifras de bullying de quinto e sexto de primaria sitúanse nun alarmante 37,9%. E eu pregúntome, vostedes cando fixeron a presentación deste informe, fixérono a porta pechada en horario de que os medios tiveron que sair, marchar, é dicir, que algo tan importante como isto foi presentado po cuadro que ten vostede detrás da espalda. Por que non se convidou os centros, as AMPAs, a todos aqueles pais e nais que se preocupan polo futuro dos seus fillos? A oposición, por que non o fixeron en aberto? Non lles interesa dar a coñecer o que pasa no Carballiño. Yo lo que quiero pedir es el cumplimiento de la ley.
Se puede beber perfectamente mayores de 18 años. Se puede apostar perfectamente mayores de 18 años. Pero es que hay un 22, casi 23% de jóvenes que sí apuestan. Entonces es el cumplimiento de la ley única y exclusivamente lo que vamos a pedir. Tanto con el consumo de alcohol, con el consumo de tabaco. Porque eso sí es responsabilidad de los dueños de los locales y sí es responsabilidad nuestra como institución. El plan debe de tener un enfoque. Aquí tenemos un estudio, el convenio con la Mancomunidad termina ahora en el 2022. Aquí tenemos un material valiosísimo para poder realizar un plan adaptado a la realidad ahora nuestra, porque no vamos a pretender hacer algo pensando en cuando nosotros éramos jóvenes. Los chavales de ahora actúan diferente, con los mismos problemas que tal vez tuvimos nosotros. Entonces, tenemos un material sumamente importante y os invito a que utilicéis este material para sentarse, hablar con los jóvenes, hablar con los padres. O Concello defende o patrocinio de entidades privadas en eventos como a Festa do Pulpo. Así o defendía o voceiro Diego Fernández. A moción foi rexeitada co voto en contra do goberno do Partido Socialista. Temos patrocinadores na Festa do Pulpo, como hubo sempre, temos serios condicionantes agora mesmo que temos compromiso e que nós somos serios e temos que respetalos. Despois, o que non me gusta son que falemos de cuestións persoais. E cando falamos de cuestións persoais, como dixen antes, falamos do tema da ruta do Bermú, que se dixo que era promovido polo Concello tal e que tiñamos intereses tal, non nos hai. Falar do meu compañeiro Manolo, como se falou estas semanas polas radios, non me gustou nada, porque estamos falando dun tema personal. Aquí ninguén lle Manolo, eu poño a mano lume, que é a primeira persona, a primeira e a máis exixente para que se cumpla a normativa respecto de menores. Eu podo dicir que o di sempre, que a lei do xogo que nada está facendo a Xunta de Galicia. Está encima da mesa. Manolo aposta porque se xa máis restritivo. E iso, ao final, por que Manolo non vai estar na fotografía como estuvo na presentación? Pois ten todo o dereito. Ele está comprometido con que non haxa, con erradicar as condutas adictivas. Non hai ningún problema porque este. Estuvo e vai estar, é o tenente alcalde do Carballiño e é unha persona comprometida. Hoxe tivo lugar en Boborás a sinatura das notificacións das execucións secundarias da limpeza das parcelas que están situadas nas marxes secundarias. O titular de Medio Rural, José González, acompañado polo director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez, comprobou esta mañá a execución dos traballos que realizan os supervisores de prevención que están a vixiar no Concello de Boborás o cumprimento da normativa en materia de limpeza das faixas secundarias as máis próximas ás vivendas. As parcelas e a superficie xestionada preto das vivendas dentro do Convenio de Protección das Aldeas impulsado pola Xunta de Galicia acheganse o 70% do total. A Xunta celebra o incremento no grao de cumprimento dos particulares dos deberes de limpeza e xestión da biomasa dende a entrada en vigor deste acordo coa Federación Galega de Municipios e Provincias e a empresa pública SEAGA en 2018, que é a que realiza estas limpezas. Estas cifras constatan o bo funcionamento do convenio. É un convenio que xa ten 270 concellos, é dicir, 270, a maior parte do territorio galego está dentro do convenio. Entendemos, no momento que se firmou o convenio, que había certas partes do territorio nas que era moi urxente facer este traballo, o que lle chamamos as parroquias priorizadas. Hai 157 parroquias priorizadas en Galicia, en 81 concellos, aquí no Concello de Boborás temos dúas. Saben todos vostedes que o que ten que facer o propietario nas franxas é limpar antes do 31 de maio, se non a administración pública, neste caso SEAGA co convenio, o que ten que facer é comprobar quen fixo a limpeza e quen non, e no seu caso notificar aqueles que non a fixeron. Pois ben, nesas 157 parroquias priorizadas, rematamos xa os traballos de comprobación. Eu quero poñer en valor un traballo inxente que estamos a facer, porque falamos, fíxense, en 157 parroquias de 180.000 parcelas nas que tuvemos que comprobar as que estaban limpas e as que non estaban limpas. E unha vez que temos feita esa comprobación, hai unha moi boa noticia que se está incrementando pola vía de concienciación dos cidadáns a superficie e as parcelas que se están limpando, mentras que no ano 2019
a mitade desas parcelas estaban limpas, neste ano 2021 chegamos casi ao 70%, é dicir, un incremento de 20 puntos porcentuais, tanto polo que limpa se haga a través dos contratos que se firman nas parroquias priorizadas, como tamén por esa concienciación dos cidadáns que lle queremos agradecer. Tamén lle quero decir a aqueles que non fixeron e non cumpriron as súas obrigas que nós non vamos quedar quietos, nós non queremos ir contra nadie, pero sí queremos asegurar o traballo de prevención e a defensa das nosas aldeas. Desas 180.000 parcelas hai sobre 60.000 que efectivamente non están xestionadas, un 30%, decíamos antes, o 70% limpa xestionada, moitas gracias aos propietarios que o fixeron, e agora temos que facer o traballo de notificar a eses propietarios que non o fixeron, advertirlle que se non o fan, o Concello, en colaboración con SEAGA fará a execución subsidiaria, a limpeza en definitiva. Eu quero poñer en valor a dificultade que ten isto, como digo, de notificar 60.000 parcelas, 65.000 titulares, levamos a día de hoxe, acabamos de comprobar os datos, 8.000 notificacións feitas, e nos próximos días continuaremos ata chegar a eses 65.000. Pero a dificultade ven incluso pola vía da mala situación do catastro, das dificultades que temos para localizar eses propietarios, porque a mitade deses 65.000 titulares catastrais que temos que notificar porque non están xestionando, non somos capaces de identificar o seu domicilio. Falábamoslo antes coa alcaldesa, levamos feito moito traballo esa identificación, pero aínda así a mitade, aproximadamente 35.000, non somos capaces de identificar o seu domicilio e, polo tanto, van ser publicados nos correspondentes boletíns oficiais. E tamén quero anunciar, e hoxe estámoslo vendo aquí, que visto o bo efecto que está tendo este traballo nas parroquias priorizadas, que, como digo, eran as que se consideraba como máis urxentes de traballar, vamos a ampliar esa colaboración da Xunta de Galicia cos concellos ao resto de parroquias dos 270 concellos que forman parte do convenio. O conselleiro estivo acompañado pola alcaldesa de Boborás, Patricia Torres, e o director xeral de Defensa do Monte, Manuel Rodríguez. A obrigada dos concellos, os alcaldes somos os que temos que notificar e firmar, e ese non é o problema en ningún caso, pero si nos encontramos que temos poucos medios, neste caso personal, técnicos, para poder levar a cabo este traballo. No meu caso, nas parroquias en xeral, temos en franxa secundaria 27.000 parcelas. Por tanto, imaginade, para un cuadro de personal en oficina de 4 persoas é prácticamente imposible poder facelo. Por iso agradezo, nomeadamente neste caso a Consellería, pois este traballo tan importante, porque para nós por a disposición técnicos para poder levar a cabo este traballo é fundamental. De feito, facilitaríanos moitísimo todos os trámites e o que falaban, o tema incluso de ubicar e localizar as direccións dos titulares tamén, porque ese é outro problema. En moitos casos aparecen nos parcelas que nos aparece a dirección en toda a provincia. Entonces, así é imposible. Notificas, de feito estamos aquí entre unha parcela que incluso nos a limpamos 3 veces subsidiariamente, pero non cobramos porque é imposible localizar os propietarios. Bueno, un proceso moi complexo, pero bueno, intentamos facelo e sobre todo con estas ferramentas que nos facilitan, creo que é fundamental para poder logralo. Ainda así, quero facer un chamamento á concienciación da población, que da igual onde nos encontremos, da igual que estemos en Nova Zelanda, en Estados Unidos, onde sexa, se temos parcelas no rural, temos que facer por limpalas, porque aquí hai xente que vive todo o ano, xente que ao mellor non vive todo o ano, pero ten aquí as súas propiedades, e sería moi triste que un lume os deixara sin vivenda, e o peor, con daños persoais, como nos pasou hai uns días, que tristemente a persoa faleceu. Entonces creo que non podemos mirar ao outro lado, pedimos responsabilidade, e que a xente que sepa que ten aquí terreos, ten que poñelos en valor. O xurado do Instituto de Estudos Carballiñeses concedeu o 5º premio Ágora do Orcellón á doutora María Luisa Crespo Leiro. Dito xurado estivo composto por Abelino Mureiro, o director do Instituto de Estudos Carballiñeses, Emilio Fernández Vázquez, xurista, Jesús Gulías, antropólogo, José Luis Gallego, criminólogo, Mari Carmen Martínez Santos, bióloga, Antón Pulido Novoa, pintor, e actuando como secretaria Carmen Rodríguez Cabanas, filóloga. A premiada María Luisa Crespo Leiro é doutora en Medicina e especialista en Cardioloxía, así como profesora na Universidade da Coruña e responsable da Unidade de Insuficiencia Cardíaca e Transplante Cardíaco no Hospital da Coruña. O xurado tamén destaca para conceder este premio as súas
as cualidades humanas, a súa entrega e dedicación aos pacientes e o seu compromiso coa sanidade pública, as que a fan merecedora deste premio. Cualidades tamén recoñecidas con anterioridade polos seus compañeiros do Colexio Médico da Coruña o concederlle a máis alta distinción deste organismo, a medalla de ouro e brillantes por unanimidade, ou tamén o nomeamento do Concello de San Cristovo de Cea como a filla predilecta. Para mañá xoves organízase un concerto de jazz no Parque Náutico de Castrelo de Miño. Será ás 9:30 da noite. Jazz no Camiño, de David Regueiro Quartet, un artista con máis dunha decena de discos, con centos de actuacións por diferentes países e co aplauso unánime de prensa e público, tense consolidado como un dos guitarristas de gypsy jazz máis prominentes da Península Ibérica. Pois ben, vai a estar mañá, xoves día 29 de xullo, no Parque Náutico de Castrelo de Miño a partir das 9:30 da noite. Hoxe continúa a programación de películas da Xociviga coa proxección esta noite da Illa das Mentiras. Será hoxe ás 11 da noite na Praza da Veracruz, con entrada gratuita como sempre, e terá ali lugar a proxección da película A Illa das Mentiras. E mañá xoves, último día das xornadas da Xociviga, vaise a proxectar de mañá no auditorio o Parque Máxico e pola noite terá lugar no Anfiteatro da Veracruz a proxección das curtas gañadoras e a entrega dos premios. Antes do concerto de Berto, temazos que porá fin a estas xornadas. E mañá continúa tamén a programación do verán no Concello de Arnoia con máis actividades culturais. Será coa proxección da película María Soliña. Na Arnoia segue o verán da Queixeira e será para mañá xoves ás 10:15. Cos veciños que o desexen poderán asistir á estrea da longametraxe María Soliña e contaremos coa presenza do seu director Ignacio Vilar para a súa presentación e o coloquio posterior. O aforo é limitado e o acceso será por orden de chegada. O humor é unha das mellores mediciñas e por iso este sábado día 31 vai a ter lugar no Carballiño, no campo das Barcias, o ciclo de monólogos Cómicamente. Este sábado, dentro da programación cultural de verán do Concello do Carballiño, no campo das Barcias, no Parque Municipal, terán lugar os monólogos de Carlos Blanco, Oswaldo Digón Alba e Carmen Méndez. Levarán así o bo humor ao Carballiño. En Boborás temos esta fin de semana Cine na Rúa. Vaise a proxectar a película Las aventuras del Dr. Dolittle. Será este sábado día 31 ás 10:30 da noite no campo da Festa de Feas. Dita proxección será con prazas limitadas e con todos os protocolos fronte ao COVID-19. Dende a organización piden que os veciños que se acheguen alí leven roupa de abrigo ou incluso unha mantiña que as noites de verán ponse moi frescas. Para facer a reserva hai que chamar o teléfono 988 40 20 08. E no Concello de Maside temos para este venres actividade musical para os máis pequenos da casa. En Maside este venres 30 de xullo ás 9:30 da noite na pista vermella de Maside terá lugar o concerto de Uxía Lombona e a banda Molona. Hai que reservar a entrada chamando o 608 24 22 10. As prazas son limitadas. Hoxe día 28 de xullo é o Día Mundial contra a Hepatitis Vírica.
Dende o ano 2008, a Organización Mundial da Saúde ven celebrando cada día 28 de xullo o Día Mundial contra a Hepatite Vírica. O obxectivo desta data é impulsar a nivel mundial todas as iniciativas e estrategias que se poidan realizar no sector da saúde e contra as hepatites víricas. Estímase que no ano 2015 había aproximadamente 250 millóns de casos de hepatite B no mundo, principalmente en países como os de África subsahariana, en Asia e nas illas do Pacífico, aínda que hoxe en día tamén proliferou esta afección en rexións de América do Sur, as zonas do sur de Europa, Central e Oriental, Asia e o Medio Oriente. Mañá xoves no Carballiño teremos unha xornada moi similar á de hoxe. O sol vai a brillar e o ceo estará despexado. As temperaturas máximas moi similares, en torno aos 29 graus, tamén as mínimas, con 12 graus de temperatura. Teremos mañá no Concello de Ribadavia unha xornada totalmente solleira. As temperaturas máximas se cadra lixeiramente máis altas, en torno aos 31 graus, e vanse manter os 13 graus de temperatura mínima. Poñemos aquí punto e final a este espazo informativo. Agora imos emitir o pleno que houbo esta mañá no Salón de Plenos do Concello do Carballiño. Para seguir estando informados de todo o que acontece na nosa contorna, poden facelo a través das publicacións da nosa página de Facebook ou tamén no periódico digital www.badalnovas.com. Facemos agora un repaso polas novas máis destacadas desta xornada de mércores e despedímonos ata mañá. Sanidade habilitará un teléfono para notificar os positivos que se descubran ao facer os test de antíxenos nas farmacias. Hoxe houbo pleno no Carballiño, onde se aprobou o concurso de ideas para o aproveitamento do parque municipal e a mellora do saneamento das rúas San Benito e Solana. Hoxe tivo lugar en Boborás a asinatura das notificacións para as execucións subsidiarias da limpeza das parcelas situadas nas franxas secundarias. O xurado do Instituto de Estudos Carballiñeses concedeu o 5º premio Agora do Orcellón a doutora María Luisa Crespo Leiro.